presentación de Avantar tocoume a min facer de presentador. Entón, Avantar quere vos dar as gracias a todas e a todos os que asistides a esta presentación. E tamén lle quero dar as gracias, por suposto, a librería Escolma e incluso facer o comentario que me parece oportuno de que non é unha librería que se dedica única e exclusivamente á venda de libros, senón que ten dado máis que probas manifestas de facer algo pola cultura, non? E un botón é o que estamos asistindo a esta presentación dun libro, o cual me parece encomiable por parte dos donos da librería. Darlle as gracias, por suposto, tamén aos autores do libro por asistir e permitirnos facer esta presentación. Fora desto, se tendes o libro ou vades a comprar, pois veredes que na contracapa ven un pequeno resumen de cales son os méritos de Delfín Caseiro e de Antón Jardón, non? Eu, deses méritos, como os tendes aí escrito, simplemente comentaría que Delfín é catedrático de Lingua e Literatura Galega, que ten numerosas publicacións e colaboracións en xornais, e que Antón Jardón foi funcionario da administración local, secretario, ex-alcalde do Concello de Vilar de Santos. E o resto, repito, tamén ten publicacións e colaboracións xornalísticas, e o resto, repito, do que o currículum está aí escrito. A mí parece que sería máis importante recalcar algo que a todos nos podemos valorar, e é que eles teñen a condición de ser galegos. Nos tempos en que corren, a mí me parece que o ter esta condición, o preocuparse polo país, pola terra, pola cultura, é moi importante. E aquí quixera lembraros unha frase que eu desde fai moito tempo pensei que pertenecía a súa autoría a un escritor portugués, e resulta que hoxe descubrí que a dita frase é de Salvatore Quasimodo, que é un poeta italiano do movimento hermético, e a frase é ni máis ni menos que ser dun tempo e dunha terra eis o segredo da poesía máis humana e verdadeira. Bueno, pois a mí parece que tanto Delfín como Xardón son dun tempo dunha terra, e iso é o mellor piropo, o mellor halago que se lles pode botar, o que se pode dicir a calquera persona galega. Se pasamos ao libro, vaya por diante que eu non sei por qué quedei enamorado deste libro. Espero que cando leades non levedes unha decepción, por eu poñerlo moi arriba. O libro, para min, é un libro de historias reais. É dicir, en principio pensei que era un libro de contos, pero non, son historias reais como a vida mesma. Son historias nas cuales eu penso que nos vamos a ver reflexados todos nós. Na contracapa do libro, que non sei de quen é a súa autoría, porque non a asina, fala, basicamente, di 3 frases sobre o libro. Crónica amena de tempos pretéritos. Comunicación íntima coa terra produtiva e a natureza. Miseria dos días e friaxe das noites, que deu paso ao sol e á luz do progreso e a liberdade. Ben, eu recordo unha frase tamén dun escritor galego, Xavier Tocampo, de Rábade, en Lugo, que tristemente morreu no ano 2018, que nun programa radiofónico el definía, a pregunta do interlocutor, definía a literatura como o arte de contar historias reais dunha forma fantástica. E a min aquelo quedoume, non? A mí parece que neste libro, efectivamente, se contan historias reais, se conta a vida nosa dunha forma fantástica. De todas as frases que comentei fai un momento, aínda que todas me parecen acertadas, eu quedaríame coa crónica amena de tempos pretéritos. E o libro, estou na segunda lectura,
E para min o libro significou, probablemente, polo momento en que o leín, houve un momento no mes de noviembre en que, bueno, me topei moi mal, me puxeron un marcapáxinas, moi ben atirado. Puxeron un marcapasos, pero chame marcapáxinas. E me operaron por dun pequeno tumor na vexiga. Felizmente estou perfecto, salín de todo, pero, de alguna forma, e me dixen antes eles, a min a lectura do libro nese momento significou volver á luz da vida. É dicir, me da luz da chuva e a luz da vida. Para min o libro, unha vez que o lees, e isto o digo para todos vos, a riesgo a que vai ser así, é unha viaxe emocional ao pasado. Pero cuidado, porque eu entendo que os tempos pasados de cada un de nós nos levan ao presente, e o presente é o pasado do futuro. Xa para rematar, aquí hai moita xente do Carballiño, quen non recorda o Bazarequis, quen non recorda os ultramarinos da Lolita do Isidro, quen non recorda a librería Ferretería Soto, tristemente desaparecida, quen non recorda os xogos na Rúa da Carreira, o fotógrafo Potiños, quen non se lembra da praza e da fonte da mina. Bueno, pois todos estes lugares son a luz da chuvia no Carballiño. E non me cabe ninguna duda que lugares e luz da chuvia existen en todo o territorio galego, e iso é o que eles nos contan no lugar da Baixa Liña. Non solemos ler, ou non as damos lido da maneira que o len os outros, porque cada vez que estás lendo estás pensando máis no que puxeches mal ou no que o porías de outra maneira, por iso é un peligro. Incluso decíanos algún amigo, se o ledes a hora desde que está publicado deixai pasar cando menos un ano, porque senón o mellor o decidides retirar, non? Xa repetir as grazas aos asistentes e basicamente aos que lles toca estar de pé, porque teñen un doble esforzo, a Xulio, a Bantar, a este medio de comunicación novo que tedes a sorte de ter no Carballiño, va dar novas, que nos estuvo tamén facendo unha publicidade extraordinaria, e xa lle dicía a Manolo Amil que os cartos que tiñamos para propaganda xa os gastaramos, non sei como arranxaremos despois, pero a ver como facemos, non? E, por suposto, pois tamén as grazas á editorial que nos a todos os outros, que nos publicou o libro, e o amigo común e máis de Delfín, incluso, que Antón Ribeiro Coello, tamén un limiao, que andou aí tamén porfiando, e, sin dúbida, yo comentábamos ali a Xulio e a máis os compañeiros de Avantar, pois as nosas mulleres que nos, de alguma maneira, nos forzaron a que a luz da chuvia vira a luz, porque esos relatos os estamos compartindo e os estamos cebando ou azacotando desde hai moitísimos anos entre Delfín e eu, que aparte de ser de dous concellos limítrofes, ele de Rairi de Vega e eu de Vilar de Santos, pois a nosa relación personal, comentaba o outro día que venden de o paleolítico, entonces somos xa xente madura e, por tanto, desde hai moitos anos dura dura a vida dura. Entonces, pois, íbamos pondo estes, efectivamente, como di Xulio, a vida real, non? A vida real, irlle dando forma literaria a esos 10 relatos que aparecen aí,
que cada un é autónomo, pero sin embargo todos están moi interrelacionados, o sea, teñen vida mesma, teñen vida propia cada relato, pero se en vez de porlle distintos títulos os puxéramos como capítulos nun mesmo libro, puxeran perfectamente se podían enganchar perfectamente uns nos outros, porque a idea nosa cando decidimos publicar A luz da chuvia era tocar distintas facetas a partir de personaxes, de determinados personaxes que os tiñamos de preto, pero sabíamos que eran universais, non? E sobre todo en Galicia, que eran universais e que chegaban moito máis alá de ese a noso territorio limiado, non? Que, e de feito, pois, por esa imposición, como pasa con moitos, ese imperativo que se forza aos amigos a que o compren e a que o lean, porque non lle queda outro remedio, moitos deles por esa relación intensa, pois nos chaman e nos contan, pois, amigos e amigas de outros territorios do país e din, home, isto no meu pueblo, moitas cousas na miña aldea tamén acontecía parecido. Entonces, ese era tamén o noso obxectivo, dende o próximo, dende aquelo que nos parece aos que somos aldeanos, nos parece tan local, e pensando ás veces que só existe nas nosas aldeas, pois resulta que se vai estendendo e se vai compartindo nos outros territorios. En definitiva, iso é a cultura, non? A cultura galega, pois, como tantas, nace desde no local, se vai chegando a ese concepto de país, de territorio, e ese é, ao final, o que lle dá esa condición de universal, non? Xustamente o da proximidade, e o que lle dá esa connotación. Por lo tanto, a nosa cultura ten esa forma. Estes moitos, claro, os que son dali, ás veces, pois, cambiamos os nomes e se sinten máis identificados con moitos personaxes, porque é prácticamente imposible non contar a biografía de algúns desde esa proximidade, inda que fixamos un grande esforzo por descolocalos, sobre todo porque hai elementos que ás veces se identifican dende a proximidade e era ben diferencialos, non? Diferencialos un pouco e sacalos na medida do posible dese contexto, non? E ao mesmo tempo, pois, efectivamente, pois, como parte do resumo que lía Xulio dese tempo pretérito, pois, que todos o temos tan na memoria, non? Porque os galegos tivemos a desgracia prácticamente de acabar a Idade Media hai 4 días, non? E saltarnos moitas etapas, e os que xa temos uns anos, pois, lle contas por aí aos de outros territorios circunstancias que nós vivimos neste noso país, e os que son da nosa quinta costalle creolos, porque o ritmo era moito, e o avance e os niveles de progreso pois eran moito máis intensos. Pero tamén, eso tamén ten unha certa nostalgia, non? E a pesar dos pesares, a pesar de todos eses inconvenientes, de todos eses sufrimentos, de toda da fame, da falta de recursos. Eu acórdome de ir á escola e levábamos unhas brasas nun latón das sardiñas daqueles de quilo, que íbamos dando así para que non se apagaran, chegábamos ali e os rapaces lle tiñamos que dar unhas poucas brasas daqueles ao mestre, porque ainda por encima el ni siquiera tiña tampouco leña para o braseiro. Pois desa, claro, eso
hai moi pouco tempo que sucederon todas estas cousas, ou hai moi pouco tempo que vivíamos aquel leito dos polvos do plan Marshall que chegaban aquí e aquel queixo que viña, canto me sabía a min aquel queixo, carallo, o do leite non o baixaba, pero o do queixo aquí estaba impresionante, que viña tamén nos latós así en trianguliños, non? Pero esas vivencias e toda esa convivencia do común, de tantos traballos que ademais nas aldeas se facían en común, pois foron os que nos fixeron a aflorar estas historias. Nos estamos moi contentos do comportamento da xente que merca o libro. Xa a outra semana saiu a segunda edición, pero sobre todo estamos contentos porque unha cousa que descubrimos, non sei se é que, como di Xulio, que a xente se enamora do libro, pero sobre todo descubrimos que temos moitos amigos, e iso é máis importante incluso que a luz da chuvia. Moitas gracias por acompañar. Como elemento esencial da vida, da xente, das persoas, como un valor. De maneira que, pois teño que reiterar evidentemente a miña gratitude tanto a Xulio como a asociación, como a este espazo fermoso da palabra na que nos acolle, a todos os presentes pola atención de acompañarnos nesta tarde de presentación aquí nesta terra do Orcellón, nesta terra fermosa, acolledora, culta, para presentar este libro que efectivamente recolle unha serie de historias que teñen unha vinculación e unha ascendencia ben clara. A aposta é pola aldea. Constitúe unha clara aposta pola aldea, pola vida da aldea, pola forma de ser da aldea, e, polo tanto, unha expresión de aldeanismo, ese aldeanismo que nos fai ser como somos, que vai connosco desde que nacemos e co que nos sentimos tal como somos, plenamente identificados. Nestes tempos nos que se impón o urbano, nos que se impón a cultura urbana, é un pouco, ao mellor é unha certa concesión romántica, un certo romantismo, seguir ollando esa realidade, seguir querendo esa realidade, seguir lembrando esa realidade, mas nós sempre pensamos que nese mundo, nese ámbito rural, están realmente os sustentos, están os alicerces de todo o que da nosa sociedade, e, polo tanto, os alicerces de nós mesmos, as nosas mesmas raíces están aí. Se desaparecen, perderemos o norte, perderemos a orientación. De maneira que a luz da chuvia, que ten este título porque a chuvia representa todo ese período de tempo no que non paraba de chover nunca, chovía, pero afixémonos a ese meteoro, e a luz é esa esperanza, o desexo de felicidade, o desexo de progreso, de avance, de ser mellor, de facer as cousas mellores. Implícitamente hai un recoñecemento e unha gratitude manifesta a tradición oral. Todas estas historias nacen da oralidade, e moitas delas acompáñanos desde nenos, desde que somos nenos, en forma de relatos, historias, contos, ou ben en forma de vivencias propias ou de outras persoas que quixeron transmitilas. En boa medida, este libro é unha especie de comunicación, de diálogo, de comunicación escrita, a xeito de carta, sen resposta, con esa galería de personaxes aos que facía alusión Xulio, representativos duns tempos distintos, nas que
a riqueza material non era moita, pero a riqueza emocional, a riqueza vivencial sí era moi grande. En ese sentido hai tamén unha intención, eu creo que non sei se manifesta, pero en calquera caso está aí unha intención de escribir para un lector sentimental máis que para un lector intelectual. Pretendemos sobre todo que os textos emocionen e resulten cando menos placenteiros, atractivos, máis que un exercicio de creación literaria moi depurada, pero que poida resultar máis fría. Non sei por qué, pero neste caso impúxose claramente o corazón, e hai un desexo de correspondencia, un desexo de recoñecemento a toda unha serie de persoas que foron capaces de xerar argumentos e asuntos para facer da vida desa época que a vida desa época fose máis levadeira, fose máis amena, fose máis entretida, fose en última instancia máis rica, grazas a eses acontecementos, a esas vidas que foron capaces de xerar relatos e historias que entretiñan, sobre todo, esas horas longas de escuridade, de inactividade, de friaxe, de carencias, de fames, e que nós quixemos recuperar, e quixemos en boa medida traer ao texto escrito para que non se perdesen, para que seguisen formando parte da nosa cultura, para que seguisen facendo parte de nós, para que seguisen estando connosco, tendo mal de nós en boa medida, recordándonos e lembrándonos o que somos e de onde somos e como somos, porque eu creo que na palabra, a palabra é a nosa caracterización fundamental, a linguaxe, a palabra é a que nos fai realmente, a que dá a verdadeira dimensión humana, da persoa, e esa palabra que para nós é a galega, é a palabra oral, a palabra falada, na que a nosa cultura pervive e chega ao século XXI, de maneira que tamén a todas aquelas persoas que contribuíron a que a cultura galega pervivise, a lingua galega pervivise, está tamén aí un recoñecemento e unha gratitude a ese conxunto de persoas que dunha maneira ou doutra, con lealdade, fixeron posible este tempo. Un tempo e unha xente que viven fundamentalmente vinculados á actividade agrícola, e unha actividade agrícola que é heroica neses tempos, neses anos, como en séculos, como en moitos séculos anteriores, tal como indicaba Antón hai un momento, porque a realidade quixo que Galicia fose un territorio no que o progreso, a modernidade tardase tanto en chegar, tardase tantísimo tempo en chegar por circunstancias históricas, polo abandono de que foi obxecto, en fin. Somos fillos da aldea, somos fillos duns lugares, dun territorio ao que nos sentimos vinculados desde sempre, do que non nos podemos desprender. Como dicía antes, son tempos de vivencias, de riqueza, dunha grande riqueza emocional, e ao mesmo tempo de moita creatividade, porque das circunstancias máis adversas as persoas eran capaces de sacar algo positivo, algo bo, e iso dáballe forzas para seguir existindo. Eu creo que non é necesario seguir abondando nestas razóns ou motivos do texto, destas historias que aí tedes recollidas. A nosa sentímonos máis que satisfeitos cos comentarios que nos chegan das persoas que se chegan ao libro, que teñen o interese polo libro. Desde logo o Xulio non é o modelo, porque o Xulio fala como amigo, fala desde a amizade, polo tanto
non se lle pode facer caso tal como di. El fai uso aquí desa figura literaria da hipérbole que se debe claramente a ese vínculo, a ese sentimento de proximidade, de coincidencia en moitos sentidos.